O Pazo de Feiras de Lugo bailou de novo con sombreiro en man e de forma multitudinaria para celebrar unha volta á normalidade do Día do Veciño. Estar todos ben, xuntarnos todos, e ver xente que hai moito tempo que non vemos, porque polo COVID e por todo eso, e vela de novo, pois, algunha xa nin se conoce. A forza do movemento veciñal demostrou que está máis vivo e unido que nunca, superando todas as previsións de asistencia. Ahora mismo, no Pazo de Feiras, 5.017 persoas. Achegados de máis de 300 asociacións de toda a provincia de Lugo. É un día importante porque vimos, non é que viñamos moitos, pero vimos uns cuantos. E, bueno, vimos a pasalo ben, a estar aquí todos xuntos e divertirnos un pouco, pasar un día o mellor que se poida. Un día de festa e de convivencia que para moitos supón retomar a actividade despois destes anos de pandemia. Estes dous últimos anos, pois poucas actividades podemos facer. No? Bueno, en realidad, na nosa asociación, vamos facer a primeira actividade ainda agora po agosto, po fin de semana que ven. Pero tamén é para eles unha xornada de reivindicacións. El abandono total del rural. Hai que pelear, organizarse e intentar mellorar o casco que porque se fundou. Numerosas autoridades, representantes da vida social, cultural e económica lucense acompañaron os veciños neste día tan especial, no que se recuperou o tradicional xantar que estivo protagonizado por produtos locais. Máis de 100 representantes de institucións formaron parte da mesa presidencial liderada pola alcaldesa de Lugo e o presidente da Deputación, que puxo en valor o traballo da Federación Veciñal e os seus logros por mellorar a calidade de vida das persoas. O lema deste ano, de nunca deixes de loitar, define moi ben o espírito do movimento veciñal da provincia de Lugo. Un movimento responsable, un momento, como dicía eles, reivindicativo, cheo de propostas que leva anos traballando para axudar no desenvolvemento da nosa provincia. Unha liña de traballo coa que o mandatario provincial dixo estar en consonancia, xa que unha das prioridades na que se traballa a diario desde a Deputación é a de ofrecer máis e mellores servizos públicos á xente con especial atención ás zonas rurais. Porque o rural precisa do respaldo de todas as administracións, necesita máis médicos, necesita máis pediatras, necesita máis profesores, máis escolas, máis centros de maiores, necesita máis conexión a internet, oficinas bancarias ou un plan eficaz contra a lacra dos incendios forestais. En definitiva, necesita compromisos reais, con presencia real no territorio o 365 días do ano, asumindo cada unha das administracións o papel que nos toque, o que nos corresponde a cada quen. Tralo xantar, a Federación fixo entrega dos premios V de Veciño a 25 persoas. Entre elas recolleu esta distinción a deputada de Turismo, Pilar García Porto. Baile, música, pero especialmente unha volta á normalidade e a imaxe que deixa esta xornada festiva na capital lucense.